Vamos a probar este sistema de streaming. En principio, creo que está yendo ben, aunque parece que hai algún micro aberto todavía. Muchísimas gracias a todos. Bueno, queríamos pues, un pouco facer esta roda de prensa para comunicar a decisión de Galicia en canto a desescalada e digamos, a iniciativa que ten a Comunidade Autónoma para a petición do Goberno de valoración por parte de todos os indicadores que temos en Galicia. Para iniciar, quería falar de actualidade ao día de hoxe como estamos. Temos un total de casos activos de 2.808, por lo tanto, estamos diminuindo e baixando o número de casos activos. Tamén na UCI estamos en 30 neste momento, o sea, unha baixada importante de 7 pacientes en UCI positivos para COVID. E tamén en unidades de hospitalización tamén estamos en 206, por lo tanto, tamén baixada importante. Por lo tanto, estamos en unha situación que ven a confirmar todos os últimos días a disminución de casos en Galicia, casos activos e tamén as ocupacións de UCI e de hospitalización. En este momento, pois por parte do Ministerio, como saben, pois nos dan a posibilidade de solicitar un cambio de fase, desta fase 0 que estamos ahora mismo, as comunidades autónomas para, en vista dos resultados que temos, tanto asistenciais como epidemiolóxicos, poder solicitar el cambio. Esta é a primeira vez que se fai, por lo tanto, con un tempo bastante limitado, nos deron os indicadores no fin de semana, incluso estuvimos traballando con el hasta o domingo lunes, para presentar onte a final da tarde pois estes documentos que constan de unha carta ao ministro, ¿no? Donde pues, decimos que dentro dese programa que o Ministerio fai de escalada gradual, asimétrico, coordinado coas comunidades autónomas, é adaptable, según os cambios de orientación, pues facemos chegar dous documentos. Un documento que é o informe marco que nos envía o Ministerio para cubrir e ver que cumplimos as necesidades, as peticións que nos fan desde o Goberno, e un segundo documento onde facemos unha justificación da proposta do nivel territorial, que é algo que tamén se nos pedía si facíamos algunha diferencia con, digamos, o que a nivel xeral van a considerar para todas as comunidades autónomas. Por lo tanto, como digo, pues na tarde de onte se fixo chegar ao Ministerio. Neste momento xa temos unha cita por videoconferencia ás 5:30 da tarde co Ministerio para falar do documento, ver un poquinho todas as condicións que creemos que, como decía antes, cumplimos perfectamente, ¿no? Facemos en este documento pues unha descripción tanto en asistencia sanitaria, en atención primaria como en atención hospitalaria, todo o que temos desenrolado para poder facer un diagnóstico precoz, que é o fundamental para poder chegar ao aillamento, e tamén as, digamos, capacidades que temos en este sentido dentro da comunidade galega. O director xeral de asistencia sanitaria, Jorge Aboal, os va a comentar en un momentiño pues, os indicadores máis importantes que van dentro deste documento. E tamén o documento incluye o modelo de alerta e vigilancia epidemiolóxica, que, lóxicamente, é a preocupación maior que temos todos, non? No senso que queremos estar, en caso de que poda empezar a circular o virus, unha vez salido do aillamento, poder ter un control rápido, riguroso, para solicitar aillamento, facer pruebas diagnósticas e, como digo, poder controlar calquer brote que pudiera haber. Esa, como digo, en unha situación que, lóxicamente, a desplegamos nesta primeira fase da epidemia e agora sería reforzada para continuar con os parámetros, como digo, de seguimento e demais. A parte de o que como digo, a identificación e a vigilancia do contacto, pois se falará del tema de reforzos de persoal, que lóxicamente é necesario, tamén a dotación deses reforzos e, fundamentalmente, como digo, pois tratar de ver nos planes de contingencia
cómo actuaríamos en caso de un repunte de esa enfermedad. Voy a darle a palabra ahora mismo aos directores, su director xeral de Saúde Pública tamén, que me acompaña, Xurxo Herbada, para que os dé unha visión de os indicadores que contemplamos neste momento en Galicia. Jorge. Hola, buenos días a todos. Creo que me escucháis así, ¿sí? Bueno, en el documento, como muy bien ha dicho el consejero, de alguna manera reflejamos la capacidad del sistema sanitario, tanto en el nivel de atención primaria como de atención hospitalaria. En cuanto a atención primaria, el documento solicita la posibilidad de que desde los centros de atención primaria se establezca una vigilancia intensa en los próximos días, en los próximos meses, en cuanto a la detección temprana de los casos sospechosos. Por lo tanto, establecemos que un circuito por el cual desde atención primaria se pudieran solicitar las PCRs en el tiempo establecido, también en otro documento del Ministerio, que sea dar respuestas a estas PCRs en un plazo de 24 horas. Por lo tanto, tenemos todo organizado para que desde los propios centros de atención primaria, ante un caso sospecha de COVID, se pueda solicitar directamente a los centros hospitalarios, al laboratorio de microbiología, la solicitud de una PCR para establecer rápidamente el aislamiento del caso posible y establecer después un sistema de alerta para identificar los contactos, los posibles contactos y cuarentenar los contactos. Esta parte de los contactos, su director general la explicará en más detalle. Por lo tanto, también en atención primaria, establecemos en el documento el plan de contingencia que en su día tuvimos ante la expansión del COVID y el plan de reactivación de la actividad asistencial en el ámbito de atención primaria y cuáles son los hitos en los que se van marcando las 4 fases en las que se desarrolla la reactivación en atención primaria. En cuanto a la atención hospitalaria, el documento hace también hincapié en la capacidad diagnóstica en cuanto al número de PCRs que el Servicio Gallego de Salud puede poner a disposición de la población para hacer un diagnóstico y un diagnóstico temprano de los posibles casos, como ya dije, que se presenten en atención primaria o que se presenten en los servicios de urgencias o emergencias de nuestra comunidad. Por lo tanto, se establecen todos los mecanismos para que el laboratorio dé una respuesta ágil para el diagnóstico de estos posibles COVID. También el documento establece unos indicadores en cuanto a nuestra capacidad de respuesta en 2 ámbitos asistenciales en atención hospitalaria. Por un lado, las UCIs, la capacidad que tenemos de unidades de críticos y de dar respuesta a la población con infección de COVID-19 en este ámbito, porque ya sabéis que, bueno, que es una enfermedad que incide mucho en la utilización de este recurso. Por lo tanto, nuestra capacidad de camas de críticos cubre el requisito mínimo establecido por el Ministerio, al igual que el número de camas de hospitalización y la disponibilidad de camas de hospitalización en los ratios que marca para dar cabida a la posible expansión del virus. Otro aspecto que creo que cabe destacar y que en nuestra comunidad es diferencial es el uso de Telea, de la plataforma de telemonitorización, por la cual evitamos muchos ingresos hospitalarios. En estos 2 meses, como unos 3.300 pacientes han sido seguidos desde sus domicilios con una intensidad muy importante en cuanto al seguimiento sanitario una vez estos pacientes se incluyen en el programa de Telea, porque continuamente ellos siguen las indicaciones prescritas por los facultativos en cuanto a las tomas de saturación de oxígeno y así vemos cómo va su capacidad pulmonar y cómo van respondiendo respiratoriamente a la infección del COVID, su temperatura
y todos los días una encuesta en cuanto a la evolución de su sintomatología. Con estos 3 parámetros que se monitorizan desde el domicilio, desde los servicios de atención primaria o de atención hospitalaria, se pueden identificar las variaciones, se marcan unos límites y podemos actuar proactivamente, de tal manera que evitamos un importante número de ingresos hospitalarios al tener a las personas perfectamente controladas y monitorizadas desde sus domicilios. Esos son, en principio, los aspectos fundamentales que cubre y que este documento, en principio, nos solicitaba. Indicadores que cumplimos, indicadores que también exponemos que en Galicia tenemos un plan de contingencia en la cual vamos expandiendo las capacidades hospitalarias porque el hospital va modificando su funcionalidad habitual para ir adaptándose a la demanda que la propia expansión del COVID pues, puede ir haciendo y repercutiendo en la actividad hospitalaria. Por lo tanto, este plan también de contingencia hospitalaria, de expansión hospitalaria, cuenta con 4 fases y ya sabéis que en su última fase está cuando los hospitales ya llegan a su máxima capacidad, el marcharnos fuera de los hospitales en hospitales de campaña, que ya sabéis que entrando en la fase 3 hay que empezar a pensar en la fase 4 y montar la fase 4, que esto sucedió en La Coruña y ya... Bueno, la instalación está ya hecha y la vamos a mantener en previsión de unas posibles ondas venideras. Esperemos que no, esperemos que el sistema de vigilancia y de control de brotes mantenga la infección y que no necesitemos estos recursos, pero por precaución es conveniente tener siempre esta capacidad resolutiva dispuesta y en todo momento dispuesta y que en 5 días podamos montarla como así indica el documento. Muy bien. Muchas gracias, Jorge. Tiene la palabra ahora o subdirector de Saúde Pública, Xurxo Urbana. Gracias, conselleiro. Bos días. Comentar que no informe, como xa adiantaba o conselleiro, pues vai unha parte orientada a situación da infección na comunidade, por un lado, e as capacidades de vigilancia que temos, que está previsto ter para, nesta fase de transición, ser capaces de dar resposta ás demandas, bueno, plantexadas no plan de transición, que basicamente é identificar de maneira rápida os casos, que xa adiantaba o director xeral, e, por outro lado, pois, identificar e seguir aos contactos deses casos para cuarentenarlos e que non sean vectores de transmisión. Nese sentido, no documento, o primeiro que se fai é un análisis da situación da infección, no que se comenta que, no noso punto de vista, o que ten sentido, sobre todo, monitorizar o que definimos como transmisión comunitaria, que é a transmisión que se produce entre a poboación, non entre colectivos moi determinados como son os nas residencias ou en traballadores sanitarios, de centros sanitarios e sociosanitarios, sino entre a poboación que identifica moito mellor como se está propagando a infección e aí, no noso análisis, queda claro que dende o día 27, que foi o día para nós do pico da infección, pois ven descendendo claramente, do 27 de marzo, ven descendendo claramente os casos e temos unha transmisión comunitaria xa no conxunto de Galicia e para todas as áreas sanitarias moi baixo, por debaixo do 2 por 100.000 ou ao redor do 2 por 100.000 nun caso que nos fai ver, bueno, eso, que tanto os números absolutos como as tendencias son positivas e temos unha situación de infección controlada, e ademais, se miramos esa distribución desos casos por territorio, podemos ver que nos últimos 14 días, por exemplo, a día de hoxe, temos 196 concellos sen ningún caso nos últimos de transmisión o que chamamos comunitaria, serían 190 se dixéramos
casos totais. Nos últimos 3 días, pois son todavía moitos máis concellos. 285 ou 280, según miremos todos os casos, ou casos de transmisión comunitaria. Como vemos, na boa parte do territorio galego, pois non está a circular ou apenas está a circular. Logo, o documento tamén nos plantexa, nos exixía, pois que justifiquemos os sistemas de vigilancia que imos montar, e como adiantaba o director, no seguimento de contactos, porque os casos os vamos a detectar polo sistema e automáticamente esos casos que detecta o sistema van a reflexarse nunha plataforma que dende Saúde Pública imos a ver, ao cabo de poucas horas de detectarse, xa imos ver a existencia dese caso e vai disparar ao que é a central de seguimento de contactos que chamamos, que é unha central inicialmente de teleoperadores que van a contactar con ese caso para coller a lista de contactos e contactar con eles, reforzar as indicacións, no caso de illamento e tal, que xa seguro recibiu de antes, e os contactos, pois, reforzar a mensaxe de cuarentenarse mentras non sepamos se ese caso realmente é caso ou non. Se o caso, como sucede na maioría das analíticas que son negativas, afortunadamente, se faen moitas máis das que, bueno, que digamos, un indicador de boa actuación é que estemos facendo moitas máis, por debaixo do 3% de PCRs, no total de PCRs que sean positivas, é un bo indicador de que se están facendo ben as cosas, que se está buscando ben. Bueno, pois no caso de que se negativicen, pois xa se vai a dar indicación aos contactos de que xa poden deixar a cuarentena, igual que o caso, sempre que se considere eso, que ese negativo é real, porque habrá casos en que se busque máis a fondo, porque se sospeite clínicamente. Bueno, se vai a seguir durante 14 días esos contactos de maneira diaria. Esos datos que recibe a central tamén se poderán alimentar da APP que se está traballando e cando este en marcha, pois tamén, ou de outras fontes de datos, pero basicamente o sistema, o Sergas, o que vai alimentar, e tamén no que capturamos no ámbito privado polas declaracións que tamén nos fan todos os días na web, na plataforma que temos na web. E con eso pensamos, bueno, que cubrimos, estamos en capacidade de dar resposta aos indicadores que diariamente nos va a pedir o Ministerio de seguimento de contactos e como estamos traballando con eles. Por outro lado, como xa se comentou, pues, esa acción que supón un reforzo, claro, das capacidades. O sea, son os nosos rastreadores, que se falan estes días moito, pois esta central serán os nosos rastreadores, que ten a vantaxa de que se pode aumentar ou disminuir de maneira fácil en función das necesidades de captura de contactos que teñamos. Si, por outro lado, tanto o persoal de xefaturas como o persoal de preventiva dos hospitais se centrará basicamente no estudio dos colectivos. Se aparece un caso nun colectivo, inmediatamente actuaremos para que nese colectivo non se expanda a saber, e tamén na búsqueda dos casos que denominamos orfos, que son os casos que non identificamos un caso por detrás, porque teóricamente agora a gran maioría dos casos teñen que ser contactos estreitos dun caso xa coñecido. Si esa trazabilidade aseguramos nunha porcentaxe boa de persoas, pois é que estamos no bo camiño. E aí a eso se dedicarán estas profesionais territoriais e tamén nas áreas de preventiva dentro dos hospitales cos seus profesionais. Basicamente, no documento, eso é o que na parte de vigilancia justificamos, que estamos en capacidade de seguir, identificar rapidamente os casos, seguir os contactos e ter os indicadores
dese seguimento, que é o que nos pide o Ministerio. Muy bien, muchas gracias, Suso. Muchísimas gracias aos dous. En principio, a petición, ¿no?, que fai a Comunidade Autónoma de Galicia lógicamente, ese nivel territorial propuesto vai a ser pasar a fase 1 todo o territorio galego e tomar como unidade, ¿no?, unidade que ten o nivel territorial a área sanitaria, como xa estuvimos dicendo estes días. Por eso, como tamén nos comentaba o propio ministro nas veces que estuvimos falando con ele en consellos territoriales e en conversas, digamos, individuais, sempre pues, era necesario enviar un informe dicindo por que optábamos en vez da provincia por o que é a área sanitaria. A área sanitaria ten unha historia recente, non? Parte da Lei General de Sanidade do 86, pero que en Galicia chegou, digamos, a plasmar na Lei 8 de 2008, con a creación das primeiras áreas sanitarias e despois ca conformación das novas áreas na Lei 1 de 2018, donde se consolidaron 7 áreas sanitarias con 14 distritos sanitarios. Ese concepto, por eso nos creemos que é importantísimo, é porque se fala no documento de capacidades estratégicas sanitarias. A ordenación de todo o que o diagnóstico, a vixianza e, lógicamente, o tratamento está contemplado nas áreas sanitarias que veñen de unha organización non só sanitaria, sino atendendo a razóns tamén socioeconómicas e xeográficas. É por isto que, por exemplo, a área sanitaria de Santiago Barbanza pois ten unha parte da provincia de Pontevedra, a área de Deza, a área da Estrada, que administrativamente pertenecería a outra provincia, con ese diseño de 1833, pero o que nosa Lei de Saúde do ano 2018 marca claramente que pertenecen á área de sanidade de Santiago. Por lo tanto, si temos organizado todos os recursos sanitarios de atención e, ademais, coinciden con a mobilidade de cada unha das zonas, é lógico que propoñamos esta. Non somos a única comunidade, pero nos entendemos que, desde logo, Galicia responde muitísimo mellor si consideramos que a área sanitaria é, como digo, o nivel territorial proposto. Decía este exemplo non de a Estrada, pero tamén na zona de Vigo, por exemplo, pois a área de Vigo é unha área contemplada dentro da provincia de Pontevedra, onde a capitalidade provincial, concretamente, como saben, é Pontevedra, pero tamén na área da Coruña pois temos establecidos 3 áreas sanitarias, como digo, facendo mención un pouco á estrutura organizativa, pero tamén a propia, digamos, mobilidade que ten a poboación dentro destes territorios. Hai unha dotación de camas, tanto de hospitalización como de UCIs, como decía, os medios diagnósticos están preparados e tamén a vixianza desde os propios jefaturas, pero tamén dos propios servicios de medicina preventiva, como decía, integrando todo este digamos, actividade das áreas sanitarias está o 061, que tamén aquí ten un papel fundamental en esa primer contacto en moitas ocasións dos cidadáns ante un problema, en este caso de posible coronavirus, pero a exención primeira en territorio é, lóxicamente, os centros de saúde de atención primaria, que sigue collendo máis protagonismo porque, como decía o director xeral, ampliamos, non, o que é o criterio diagnóstico a sospeitas de infección respiratoria para poder pedir as probas de diagnóstico que consideren oportunos, non? Nomeadamente, normalmente falamos de PCRs. Por eso tamén nos miden esa capacidade que temos de resolver, de establecer a vixianza sobre o territorio con medios humanos, reforzando medios humanos, como fixemos. Partimos da experiencia, como decía, desta primeira onda, onde Galicia fixo unha magnífica labor por parte de todos os profesionales e a estrutura organizativa resultou claramente valorada, e é o que facemos en esta segunda fase xa da epidemia, que ahora mesmo, como decía o subdirector xeral, está en unha fase de remisión, prácticamente sin transmisión
comunitaria, pois é aproveitar esa experiencia para establecer hitos importantes informáticos de persoal e, lóxicamente, potenciando a área diagnóstica, microbioloxía nos hospitais para ter pois máis capacidade de incrementar. Pese a que Galicia xa en estes momentos está con máis de 109.000 PCRs acumuladas, temos unha capacidade de máis de 3.000 PCRs diarias, e pode ser que en próximas datas podamos incrementar de forma tamén importante isto. Ao marxen desto, pois tamén temos, como saben, en este momento en marcha dous estudios epidemiolóxicos, un a nivel nacional, onde Galicia está facendo desde as súas áreas sanitarias tamén este esforzo. Rematamos a primeira fase do estudio nacional, xa entramos na segunda fase, e tamén, como saben, estamos facendo o estudio epidemiolóxico galego para chegar a 100.000 test. En este momento estamos en 40.000 xa, acabando o que é a primeira parte, e en unhas semanas, como saben, tamén ampliaremos. Por iso, unha das nosas discusións en momentos precedentes co Ministerio foi precisamente que non se podía, digamos, que aqueles comunidades que fan un esforzo adicional en diagnosticar que podan tener algún caso máis. Creo que iso é positivo porque nos sitúa na verdadeiro rango da infección. E por iso estamos facendo este esforzo con PCRs non só no ámbito sanitario, sino tamén no ámbito sociosanitario. En estes días, entre hoxe e mañán, remataremos as residencias de revisar con PCRs todas as residencias sociosanitarias de Galicia, con tamén as residencias de discapacidade e tamén testando a unha parte importante dos traballadores destas residencias. Creo que, como digo, pois nós temos pois as capacidades preparadas para, en caso de que ocurrira unha segunda onda, pois, como digo, desde o primer momento facelo. Como decía, a dotación de persoal, os reforzos de persoal son importantes, ampliando horarios de garda para facer ese seguimento en todos os ámbitos que nombrei e, por suposto, tamén ter preparado a parte hospitalaria desde o servizo de urgencias a hospitalizacións médicas e, como decía o director, tamén nas UCIs, donde temos unha capacidade importante, incluso con posibilidade de reserva, dotación. Seguimos comprando material como respiradores de última xeración para esas capacidades teras moi por encima do que pasamos a fase anterior, pero creemos que temos que dar a poboación. Outro aspecto que quería señalar é que facemos tamén unha proposta, si non sei se hai un micro en este momento aberto, en algún que poda estar aberto, unha proposta que no aspecto da mobilidade. A mobilidade é unha das discusións neste momento sobre prolongar ou non prolongar o estado de alarma por un pouco as limitacións de dereitos fundamentais. Por iso creemos, e así o propomos ao Ministerio, que a mobilidade pudiera aplicarse a nivel de todo o territorio, seguindo a vixiancia, como decíamos, en horas, pero preparados a situación, e saber o número de casos que temos por área sanitaria, pero incluso a nivel de distrito sanitario ou incluso de zona básica que coinciden habitualmente cos concellos. É dicir, nós creemos que a mobilidade debía ser máis flexible entre territorios que estén na mesma fase, que estén na mesma, digamos, situación epidemiolóxica. Si hai en algún área, en algún distrito ou en algunha zona sanitaria unha alta incidencia, lóxicamente, había que restringir esta área para evitar que pudiera ocurrir transmisión fora desas áreas. Esa é unha, desde logo, proposta que facemos ao Ministerio, que, como digo, esta tarde, a partir das 5:30, vamos a discutir co Ministerio para tratar de chegar a acordos, porque tamén se dice, no primer momento, que este un mecanismo que debe ser de cogobernanza, donde se fagan propostas. Entendemos perfectamente que o Ministerio trate de utilizar mecanismos similares en todas as áreas, pero entendemos que tamén debe escoitarse as comunidades autónomas porque conocen perfectamente o territorio e conocen a forma de funcionar.
que podamos ter unha información, como decía o subdirector de Saúde Pública, que 190 concellos, por exemplo, nos últimos 7 días, un caso, ou outros 185 nos últimos 3 días, indica que, primeiro, a situación de Galicia é boa en este momento para pasar de fase, e tamén nos dá idea do conocimiento que temos do territorio e do que está pasando. Sin máis, abrimos ahora un turno de preguntas. Si os pediría, por favor, o que fale que os demais teñan o micro. Hai moitas interferencias. Sí. Sí, quería preguntar, pide unha maior flexibilidade, entón, de mobilidade en todo o territorio galego. Non sei se me escoita. Sí, ahora sí, precisamente é unha proposta facendo, como decía, un equilibrio nestos ámbitos, ¿no? Cando ocurre un confinamento, estamos saindo do confinamento, temos que ver claro que estamos falando de fases, pero hai territorios no rural, por exemplo, que non teñen nada que ver con as cidades. E as grandes cidades, en Galicia non temos grandes cidades, debe haber algún micro, perdón, que escoita bastante mal, non sei se hai algún micro aberto. Digo que as situacións son diferentes. O máis importante da mobilidade é que non sirva como mecanismo de transmisión. É dicir, que a mobilidade que en un momento no norte de Italia hacia outros lugares de Europa foi o que deu unha propagación importante, ¿no? En España, desde logo, pues claramente a influencia do norte de Italia foi o que nos fixo chegar a esta situación. Por lo tanto, se nos hai un control de situación, como digo, de zona sanitaria, de área sanitaria, de distrito ou incluso de zona sanitaria, esa movilidade restringirla nos momentos que sea necesario en cada un destos territorios. Sí. Hola. Non se te escoita, E no caso de camas de hospitalización e demais, esas camas que piden, ese número que vostede di que xa se ten, é por ampliación polos hospitais de campaña, polo que se fixo nas últimas semanas, ou porque xa se chegaba, xa se tiña? Que diferencia hai entre o que había antes da pandemia e o que se puso e que foi o que se puso? Pois, fundamentalmente, cumpríamos, de feito, hai xa o que é o cuadro de instalación de camas que figura no Ministerio do ano 2017-2018, xa figuran máis de 9.000 camas, non? Evidentemente, nós o que fixemos é prepararnos na momento da onda onde había maior número de casos, preparar aquelas zonas que tiñan maior presión. No caso de Coruña, pois, como digo, tiñamos preparados un número de camas, había posibilidad de que en Santiago tamén o pudiéramos facer, e temos, digamos, este mecanismo de reserva, que pasarían das 10.000 camas, pero con as que temos instaladas en hospitalización. Hai que recordar que esta é unha enfermedade que un porcentaxe moi alto, entre do 75 e o 85%, son casos leves que estuveron en domicilio, ¿no? En este momento, se sumamos camas que ofertamos de hospitalización máis domicilios, evidentemente estaríamos falando igual de 20.000, entre 18 e 20.000. O sea que non hubo, desde logo non chegamos ni por asomo a ese momento. Pero o que nos piden dentro do Ministerio é que fagamos unha reserva moi importante, moi por encima de que o que pasamos nesta primeira fase. E, como digo, cumplimos perfectamente para pasar a siguiente fase. Incluso tamén pomos a disponibilidade de plazas de hotel para aqueles pacientes que, por exemplo, non teñan posibilidade de aislamento domiciliario, ¿no? Pois podríamos tamén optarlo, como nestes momentos estamos utilizando plazas hoteleiras para sanitarios que non queiran, non podan ir a domicilio. Sí. Sí. Richie, sí, no,
debes ter o micro apagado ou algo, non se te escoita, eh? Sí, sí. Ah, Escriba, ¿no? sí. Sí. Sí, querendes falar outro mentre Richie está escribindo a pregunta. Pregunta, Euse. Sí, Sí. Ahora, sí. eu quería preguntar pola división en áreas sanitarias, non sei se creen que hai risco de que haxa algunha área que este máis en dúbida de pasar de fase, como pode ser a de Ourense, e por outra parte, se precisamente esa división en áreas sanitarias tamén podería servir no caso de que houvese algún repunte en algún área para que iso non arrastrase a unha provincia inteira no caso de Coruña e Pontevedra e se limitase só pois a Santiago ou a Vigo ou a Ferrol. Gracias. Sí, nós creemos que todas as áreas cumplen, pero tamén é certo que así o dixo o doutor Simón en conversacións que temos estes días, que de todas formas se vería a capacidade, digamos, total, ¿no?, de que pudieran colaborar entre áreas. Nós creemos que sí, ao cumplimos, pero desde logo entendemos que en caso necesario, puntual, en algún momento, podíamos colaborar desde outras áreas sanitarias. É dicir, tamén, sí, a pregunta sobre o tema é certo, é dicir, ao final pode haber dentro dunha provincia como Coruña 3 áreas sanitarias e pudiera ocurrir que a área sanitaria da Coruña, por exemplo, estuviera afectada con un número de casos importante e a de Santiago e a de Ferrol non, non? E, sin embargo, si o término utilizado é a provincia, tendríamos que facer restriccións claras e importantes sobre o total da poboación cando sabemos que unha parte, como digo, importante, non estaría con esa afectación. Por lo tanto, por eso creemos que a provincia, que é unha división administrativa, ¿no?, de fai século e pico, non se adapta adecuadamente ás circunstancias que estamos falando, de unha atención sanitaria dentro dunha epidemia, é dicir, non estamos falando dun tema administrativo, estamos falando de atención a cidadáns, a pacientes que necesiten do sistema sanitario. Por eso entendemos que a área sanitaria que xa se foi cambiando ao largo dos tempos para adaptarse tamén á circulación de cidadáns. Falaba antes do exemplo claro da zona de Deza, da Estrada, que, aunque pertenecendo á provincia de Pontevedra, claramente os cidadáns desas comarcas sempre tenden a ir hacia Santiago por proximidade, por diferentes circunstancias, por eso se incluíron dentro tamén da área sanitaria. E todas as áreas en xeral teñen xa este componente xeográfico e social, ¿no? E por eso creemos que responde. Como digo, hai outras comunidades autónomas que tamén o plantexan, porque tamén o desenrolo deste estudio. Pero creo que é bo, porque estamos facendo en este momento en Galicia 2 estudios, un a nivel nacional con un tipo de test e outro a nivel autonómico con outro. Por lo tanto, ao final, vamos a ver os resultados de un e outro, e non só que defendimos desde o primer momento que entendíamos que o número de mostras e a distribución que fai o Instituto Galego de Estadística é o que mellor se adapta á realidade galega. Por iso estamos facendo e agradecendo a todo o persoal que está traballando en a realización deste test que, como digo, ao final nos pode dar moitas facilidades a la hora de tomar decisións de cara a posible brote posterior. Muchísimas gracias. Sí. Siguiente pregunta. Sí. Pois, se te escoitaba fai un momentiño e agora non. Agora? Agora sí, agora sí. Vale, perdón. Estou aquí co micro que non me apaño. Dicía que sí, que a mí me gustaría se podería vostede concretar un pouco máis o tema da capacidade de PCR, que vai ser fundamental nesta fase. Vostede di que agora mesmo Galicia ten unha capacidade de 3.000 PCRs diarias, pero que nuns días esperan poder ampliála. Os profesionais, os sanitarios están pedindo que esas PCRs primeiro se desfagan a eles para saber nos seus centros de saúde, por exemplo, agora que van ser a primeira liña da loita contra coronavirus, para saber eles cal están inmunizados ou non e demais. Que plans ten a Consellería para cubrir esa demanda cos sanitarios e logo ata que capacidade esperan chegar os PCR que van ser básicos agora?
Sí, dicen 3.000, pero realmente son diarias, podemos chegar a 3.800. Queremos seguir ampliando esa capacidade que nas próximas semanas eu creo que podemos anunciar incrementos importantes. Pero no diagnóstico dos profesionales sanitarios, evidentemente algo que nos preocupa moito desde o primer momento, se está facendo xa ese control diagnóstico dos profesionales, pero vamos a seguir incrementando para poder pechalo en pocas semanas, ter, digamos, o diagnóstico establecido, como digo, periódico, porque non só va a ser facelo en unha ocasión, sino de forma periódica, porque evidentemente eles son os que están en primeira línea, lóxicamente temos que estar aí. E, como digo, hai unha parte importante que xa se fixeron, pois a incidencia que pasou con as máscaras que chegaron, por exemplo, do goberno que nos cederon, pois inmediatamente se fixeron muitísimos test, máis de 6.000 test para saber a situación destes profesionales e, como digo, para nós é un objetivo claro e como vamos a tratar de chegar en 1 ou 2 semanas ao 100%. Non a cifra vexo de objetivo non nesta fase, podería polo menos dicirme cal é o reforzo actual de persoal sanitario que se fixo neste tempo de estado de alarma? Sí, pois estamos falando de en torno a 1.700 reforzos, como digo, en todos os ámbitos, desde o ámbito de a vixianza epidemiolóxica, do ámbito 061, tamén moi importante porque centraliza a información, desde o ámbito tamén de digamos, servicios de preventiva, de microbiología e servicios hospitalarios que foron necesarios, e tamén conto aí as reforzamento das residencias de terceira edade de discapacidade que tamén se fixo desde a parte sanitaria xunto con política social. Considera que é suficiente para a etapa que ven? Evidentemente, todo é posible de ampliar, ¿no? Pero hemos pasado unha fase moi importante con unha capacidade superior ás das epidemias de gripe, por exemplo, e creo que é unha resposta adecuada, pero evidentemente todo hai que adecuarlo á intensidade de un posible brote, ¿no? Cando se refería á mobilidade, a ver se entendí ben, refírese a que se aprobe unha maior mobilidade entre territorios que están na mesma fase epidemiolóxica, era así? Efectivamente, sí. Como decía antes, si ponemos o exemplo do norte de Italia, en España, pois en ese momento hubiera unha restricción, ¿no?, de entrada de ciudadanos do norte de Italia, aquí, pois, sería, seguramente non teríamos o episodio tan agudo, ¿no? Sin embargo, o movimento que pudo haber en outras rexións de Europa non influíron tanto en a situación de epidemia. Por lo tanto, creemos que esa mobilidade restringir, que algo dentro dun dereito fundamental, debe facerse con criterio epidemiolóxico, con criterio de seguridade no que estamos vixiando dentro da poboación xeral. Sabe cando lle van a responder, xa? O sea, hoxe teñen unha reunión pola tarde? Sí, esta tarde a reunión a 5:30, bueno, entendo que desa reunión podamos sacar conclusión, ¿no? Porque é certo que o luns comenzaría a fase 1 e, por lo tanto, canto antes o podamos saber, antes nos preparamos para a nova situación. Sí, non te escoitamos. Sí. Sí, Íñigo, sí. Íñigo, non te escoitamos. Proba con micrófono, a ver si... A ver ahora. Non. Si ves que tal, Íñigo, podes escribila, sí. Hola, boas, non sei se me escoita a min. Sí, perfectamente. Sí. Non se te ve moi ben porque tes a trasluce, non se ve moi ben, Sí, pero... vale, nada, pero bástame con que me... Deixolle preguntar a Íñigo. Íñigo, é que non sei... Non, está escribindo, Íñigo está escribindo.
Están aquí botándome unha man co tema da luz. Entón pregunto eu, para ir avanzando, queredes? Sí, sí. Pois quería saber, en relación a esas 1.258 camas das que se informou que se podían habilitar por provincias, quería saber exactamente se teñen previsto onde se van ubicar e despois se reactivarán os hospitais de campaña que estaban previstos para a Coruña e para Santiago e se habería novos hospitais de campaña e onde. Graciñas. Bueno, os plans de contingencia se fan con diferentes fases e según o nivel de epidemia pois se van activando, non? Como dixemos en aquel momento, temos unha previsión en nos momentos necesarios, como era o caso de Coruña e Santiago, que estuveron un pouquiño máis cerca de poder chegar a activalos, pero en xeral temos unha organización que ten unha previsión en cada área de poder incrementar estes hospitais de campaña. Hai que ver, según a evolución, en caso de que ocurra, e vamos desarrollando. Pero en cada área temos unha previsión para poder facer esta ampliación en caso necesario. Hai áreas sanitarias de Galicia que estén xa máis predispostas a pasar a un cambio de fase que outras? Non, en xeral, como decía antes o subdirector, estamos ben, en xeral estamos ben. Evidentemente, ten algún caso menos, as zonas máis rurais, evidentemente, teñen algún caso menos, pero ahora mismo a situación é unha situación de moi baixa incidencia, polo tanto, non hai maior diferenza, ¿no?, entre áreas. Entón, a mobilidade podería ser con liberdade en Galicia, se están equitativas as áreas sanitarias? Evidentemente, en este momento, como digo, que é o que o Ministerio nos quere transmitir? É lógico porque é razoable, non? É dicir, nos temos que prepararnos por si hai unha reactivación da epidemia. Entón, temos que prepararnos, pero polo momento a situación son estes datos que estamos comentando. Si quitamos as residencias de terceira idade, que, como decíamos, estamos acabando en estes momentos, o cribado total e tamén de profesionales sanitarios que estamos facendo, pois, como decía antes, tamén cribados en determinados colectivos. En principio empezamos por os servicios de maior risco, pero vamos a señalizalo. Fora deso, que decía o subdirector, o que é digamos, a infección na comunidade de transmisión entre persoas que non estén en ámbito pechado de hospital ou ámbito pechado de residencia, prácticamente cero, ¿no? Moi baixo. Sí. Unha cousa, polo que vexo que se comenta, vamos a ver, no plan hai un punto específico que é eso, a vigilancia, a detección temprana dos casos e o illamento dos casos e a identificación e carentena dos contactos. Se iso facemos ben, ese pico vai a ser un mini pico, es decir, vamos a ser capaces de controlar esa transmisión. Temos que, entonces, é aí donde temos eso, posto o foco de ser capaces. E xa se comentou que, en principio, temos a capacidade, e ademais os números que se fan por aí fora nos coinciden, pois que, porque alrededor de 4.000 PCRs ao día non serían suficientes para identificar todos os posibles casos que poidan existir en Galicia. Entón, si eso se fai, e se fai ben o seguimento de contactos, a posibilidade de que esas persoas transmitan baixa moito, porque van a estar como ahora confinados, esos sí que van a estar cuarentenados ou illados, polo cual a transmisión vai a ser moi similar a que se dé ahora neste confinamento que temos, pero xa con máis liberdade para o resto da xente de moverse. Sí. Sí, tenemos a pregunta de Íñigo. Si la respuesta del Ministerio a la propuesta de la Xunta es diferente a la que se espera, ¿qué consecuencia tendría, tanto a nivel sanitario como de retraso en la desescalada en territorios, áreas o provincias? Entiendo, Íñigo, que te refieres a si la propuesta es diferente al área sanitaria y se habla de provincia en vez de área sanitaria. Bueno, fundamentalmente un poco los inconvenientes que comentamos, ¿no? Es decir, creemos
que puede no medir adecuadamente, no tener una coordinación tan buena como sería la área sanitaria y que luego ante situaciones de áreas sanitarias controladas podían verse pues con medidas mucho más agresivas de las que realmente las requerían. Es lo que comentábamos. En este momento estamos en un aislamiento social muy importante, con restricciones importantes, y esto lo que tratamos entre todos es decir, vamos a disminuir la intensidad de ese confinamiento y para eso lo que tenemos que hacer es estar en el diagnóstico precoz y en el aislamiento precoz. Con esos matices, lógicamente, teniendo en cuenta que nuestra organización está preparada por áreas, sería mucho más eficaz y, desde luego, causaría menos perjuicios a la población, ya que no tendríamos que tomar medidas amplias restrictivas. Pongo el caso anterior. Si en Italia, pues en vez de restringir en el norte de Italia, lo hicieran para toda Italia, igual no era una medida adecuada. ¿Por qué? Porque el gran foco que hubo fue en el norte y no en provincias que igual estaban en el fondo. De hecho, en España, en fase 1, ya están 4 islas, ¿no?, y que no tienen el grado de confinamiento que tiene el resto, y creemos que nosotros estamos en condiciones ahora de salir, de pasar absolutamente todos, y creemos que lo mejor para el control posterior de esa movilidad y de esos recursos, tanto de diagnóstico como de tratamiento, el área sanitaria nos define y, desde luego, sería, yo creo que una medida mucho más eficaz para la población gallega. Fijaros que es lo mismo que la organización. ¿Por qué la Organización Sanitaria Gallega no está a nivel provincial y sí está a nivel de áreas? Porque desde hace muchos años se entendió que esta organización da respuesta mucho más ágiles a la distribución y a la movilidad de los gallegos. Algunhas comunidades autónomas poñen en cuarentena algunhas zonas que poderían non pasar de fase. Non é así o caso de Galicia, que toda a comunidade podería pasar agora xa a fase 1. Sí, nos vamos a defender, desde logo, o pase de todas as áreas sanitarias de Galicia a fase 1. Non sei se hai algunha pregunta máis. Non, pois moitísimas gracias. É a primeira vez que facemos unha rolda de prensa así en streaming con todos vos. Moitísimas gracias e estamos en contacto. Gracias. Gracias.